miña relación con Xela Arias viu dada da man da música contemporánea, que era algo no que eu xa estaba metido dende o ano 93, que empecé a miña vida profesional na música contemporánea, no CEGAC e en pezas a solo, e coñecímonos ela e máis eu nunha peza de Antón Pulido na que eu era un dos músicos do grupo instrumental e ela recitaba unha parte de Intempériome. Pero había outra vertiente da música contemporánea que a mí me interesaba, que era a improvisación libre, que eu xa levaba tamén un tempo traballando. E nas conversas con Xela falamos dese diálogo que permite a improvisación libre ca poesía ou con outras artes. Entonces, un par de anos despois foi ela que me chamou e me propuxo facer unha serie de recitais para presentar Intempériome, no que traballáramos dende ese punto de vista, o da improvisación libre na parte musical, pero tamén que ela tivera esa liberdade de moverse entre a música, ao final xerando un diálogo entre os dous ou os músicos que fóramos, porque probablemente íbamos a ser dous músicos xunto a ela, pero todo aquilo que empezou a coller forma quedou truncado pola morte de Xela no ano 2003, só que afortunadamente como material de traballo eu lle pedira a Xela que me gravara a súa voz recitando os poemas para poder eu meterme no seu ritmo, na súa entonación, na súa emoción, e aquel material, que era un material sin máis de traballo, acabou cos anos convertíndose nun documento fundamental para ter hoxe en día a Xela viva na súa voz, e agora estamos intentando volver a darlle vida, rematar aquel proxecto que quedou truncado nun espectáculo que se chama Vencerse é cousa de se tratar.